Moi bons días! Como estamos, familia? Que tal? Como vai a cousa? Como vai, ó? Espera, que estou mirando así de... Oxe, teño unha receita destas que diste. Eso non o como. Asco. Non hai asco na comida. Noxo, non existe. Ademais, sempre vamos a poñer a proba a Lidia a ver que nos di, pero o primeiro de todo, gústanche as moegas? A ver, a ti, que estás aí na casa, na cociña, no sofá, dame igual. Hai a xente que está no menú, hai xente que está a traballar, hai outra xente que está, pois, de lacazán. Tamén é bo traballo de lacazán, a min gusta de moito. Gústanche as moegas? Pois hoxe hai moegas. Ven por aquí. Vamos a presentar os ingredientes dunha ensalada morna de feixós e moegas, cunha reducción dun vinagre, xa verás ti, a ver se non me dan lavazadas despois a min co vinagre este, é un chisco de mel. Presentamos os ingredientes e poñémonos a cociñar xa de xa. Mirade, un pouco de vinagre de Módena, balsámico deste, que ten xa toqueciños así ácidos e tamén un pouco doces. Temos por aquí uns feixós maravillosos, fresquiños, redondiños, que podría ser calquer tipo de feixón. Un par de chiles, algo de allo, mel, caseiras, é importante, moito millor desta da boa, desta nosa galega, das nosas abelliñas. E temos aquí tamén uns tomatiños de cores, que podría ser calquera outra historia, estes cereixa ben bonitos, e, por suposto, unhas moegas, neste caso, de vaca. A ver que, Lidia, gustan as moegas? Pois a verdade que non teño nin idea. Ai. Vai a ser a primeira vez. Pero bueno, hai que probar, Non probou moegas na vida. Estás en serio? Estou en serio, sí. Non sabedes o que é bo. Esta rapazada, a xente nova, moegas... Xente nova, ti crees que son moito máis nova que a ti? És máis nova que a min, é máis nova, polo menos aparentas. Mira unha cousa. Por que non probaches moegas nunca? Se interésame esta historia. Nunca as vin, na miña casa non había tradición de usalas. Non por nada, eu son de probar, sempre hai que probar para poder dicir, pero... Pois a min parece unha cousa maravillosa a nivel gastronómico. Non sei tanto a nivel nutricional, que xa falaremos un pouco deso agora, pero o principal. Nós, neste caso, é ter sempre as moegas cun pouco de auga xeo. Normalmente as moegas viñan moitas veces pois desta maneira así como medio porcas, sucias, vale? Con moita sangre, moita graxa polo medio e tal. A día de hoxe é verdad que pois o teu carniceiro de confianza, calquer cousa che dis, oye, quero unhas moegas, encárgalas e veñen bastante limpas. Por se acaso eu durante toda a noite deixo en un pouco de auga xeo, vale, na neveira, despois de cambio a auga algunha vez, sei que quedou un pouco porca. Importante que vexades tamén que esa auguiña xa vai collendo un pouco dese corciño e tal, e que ten unhas partes de graxa que iremos a ver que boa tal. Mira, ora te ensino ben. Porque claro, sabes o que pasa con esta historia, Lidia? Que a xente ten un pouco de historia ca textura, Moitas veces falamos un pouco, a min eso non me gusta pola textura, a min eso tal, nada. Mira, a textura dunha moega ten que ser bastante viscosiña, porque ten unha grasa natural e tal, pero simplemente temos que pensar que non poden ulir mal se é fresca, isto é moi importante, e teñen que ter como un aspecto, xa veredes, rosadiño, nacarado. E moitas veces que pensamos que tal, teñen que estar desta pinta que imos ver agora, porque vou coller, mira, unha cousa, porque é importante, cando vemos un produto que non traballamos moitas veces con el, é importante quitarlle o medo desta maneira. Mirade, imos ver esta cousa. Vamos coller unha moega, por exemplo, destas, neste caso de tenreira, vale? Que podemos pregar moegas, pois, de polo, que son un pouco máis sutiles, moegas de cordeiro, que teñen un pouco máis de bravío, vale? Tamén do tempo de animal da vaca, neste caso, vale? Podemos mirar. Isto imos yo quitar, pero mira, importante, cando lle quitamos a auga, vale, que estaba aí, por eso estou secando perfectamente, quero que vexades que ainda así a súa cor é como de mollada. Vale, que importante, mira que cor rosadiña e tal. Que pasa? Que nós imos lle quitar todas estas febriñas, vale? Que é o primeiro que imos facer. Pero antes deso, vale, un dos trucos cunha moega, vale, que hai que facer? Fervela un pouquiño, é como un clarexo. Vamos a fervela un pouco e con ese propio vapor imos facer os feixós. Polo tanto, o que fago eu, vale, que che teño aí, xa sabes que non quero que pares quieta nin un segundiño. Vou empezar a ferver auga e ti o que podes facer é ir collendo un bol ou alguna historia así
E vamos a limpar tamén eses feixós, vale? Así que nós collemos un pouco de auga para poñer a ferver e esos feixóns que faceremos tamén ao vapor. Así que eu, isto para aquí, cambiamos o posto, te faz tal, non preciso todas, vale? Un par de... Non, pero sí, un puñado máis. Estamos, non está chevo a lidia, non. Ti dalle un pouco máis, mira. Así, ti, así, non teñas medo, perfecto. Eu xa sabes que por verduras, canto máis mellor. En plan, eso que che digo, fainas todas. Despois xa tal, se temos que hacer, fainas todas, veña. Que así metémonas todas aí e non hai problema ningún. E así... Sempre te estou dicindo que hai que meter máis verduras no plato e agora que hai verduras... Vale, tes toda a razón. Cando tes razón, non chaquito. Vou lavalas, veña. Perfecto. O que facemos tamén é aquí, necesito unha tapiña. E collemos así a tapa por aquí e tapamos para que ferva de contado. E nós poñémonos xa con esta historia. Vale, o que vou facer é secalas todas e tal. Sabes o que facemos, Lidia? Dime. Neste caso quitamos as puntiñas, vale? Eu douche unha destas e vas quitando as puntiñas. Queres un cunquiño? Sí. Veña. Mira, Iván, as moedas que parte da tenreira son? Sabes? Hai dúas partes, está a parte do timo, realmente, e unha parte na gorxa. Sabes ti seguramente como tal, onde se sitúan exactamente? Son as glándulas salivales. Entre outras cousas, non? Sí, e dependendo un pouco da parte do animal que sexa, poden ter máis porcentaxe graxo ou menos, non? Hai nas máis magras, pero bueno, en xeral teñen unha porcentaxe moderada de graxa. Vale, e que tipo de graxa é, por exemplo? Claro, ese é o tema, que é graxa saturada, non? Si que é verdade que se temos o colesterol alto, temos que ter un pouco de precaución. De cuidadiño con elas, non abusar, como sempre falamos. Non abusar. É unha cousa que teño, non unha liorta, porque ao final os cociñeiros e os nutricionistas debemos, eu creo que, levarnos ben, sí, e ir sempre da man. É un pouco, pois tal, creo que hai que ese tira a frouxa que temos en plan, isto hai que comer de todo, hai que comer de todo, hai que ter unha moderación. É unha cousa moi importante que aparte de desfrutar da comida, a parte hedónica, a comida ten que ser disfrutada sempre, que decir, non ten ningún sentido comer algo que teña interese nutricional se non sabe ben. É dicir, por moi nutricionalmente interesante que sexan os feixós, se a mí non me gustan, pois vou a comer outra verdura. Claro, porque hai máis verduras no noso planeta. Sobre todo eso, non pasalo mal, non? Pásame moitas veces eu falaba tal, non teño rapaces, vale? Pero pásame moito, por exemplo, que cando os rapaces estás insistindo en comer algo, porque teño sobriños, non teño nenos, pero teño sobriños, estás a insistir, pero que hai que comer, cóllenlle manía. Collenlle teima, despois non é que non lle guste, que na cabeza hai un stop, non é algo parecido. O hai que comer non funciona, pero nin con nenos nin con adultos tampouco. Hai que, non, eso é unha obligación. Por exemplo, ca cativado que funciona ben é o exemplo, non? A normalización. Se na nosa casa sempre houbo verduras, pois vou asumir que é normal comer verduras, non? Se vexo que as miñas figuras de referencia comen verduras, que é algo habitual que haxa na casa. Por favor, escoitade isto, as miñas figuras de referencia comen verduras. Que é caralludo cando un colle di hai que comer moita espinaca, pero non como unha espinaca nin que me den, nin algo verde. Pero os nenos sí, pero eu non. Eu chocolatiños. Vale, é imposible. Ti és un espello, como pai, como avó, como... Dame igual, sí. Touche a rifar. Os rapaces, vale, fan o que ven. E, polo tanto, na casa, o que acaba de dicir Lidia para min é un ABC. Para dar tal, hai que traballar con exemplo. Exemplo que é comer de todo, vale? E comer esa verdura, comer de tal, para que despois decirlo rapaz. Tal, eu fago moito, sabes o que fago moito? Cando estou cos nenos, e tal, encantan os meus sobriños os dinosaurios, non? A todos, eu creo que a todos. Eu son un dinosaurio. A época dos dinosaurios. Sí, debe ser, vale. Menores de 8 anos, máis ou menos. Vale, pois todos queren ser dinosaurios. Entón eu digo, pero para ser forte como un dinosaurio, hai que comer como un dinosaurio. Entón, collo unha chea de feixós, por exemplo, e meto na boca, son un tiranosaurio. E sabes o que fai? Miran para ti e comen. Como? Como os tiranosauros? Comían feixós. E xa está, porque os rapaces además un libro aberto, están querendo aprender directamente. Vale, é unha cousa para min moi importante. Por lo tanto, estábamos a falar desa moega, vale? Que ten grasas saturadas, que dicíamos, pero que ten tamén, eu creo que moito fósforo, cousas destas teño lido, non? Sí, a ver, ten proteína, ten vitamina B12, pero sí que é verdade que tampouco vamos a destacar das moegas o valor nutricional, non? É algo que consumiremos por unha parte hedónica, por disfrutar, por que forman parte da nosa gastronomía, por comer algo diferente, non? Algo rico, máis que buscando unha justificación nutricional. Vale. E, por exemplo, pasa con toda a casquería, con toda a víscera, que tal? Non hai algunhas... todas. Vale, o sea, hai algunha que sí que tal. Sí. Que pensaríamos, por exemplo, dos riles?
pois teñen unha porcentaxe de graxa menor, non? Depende Vale, isto iba un pouco por aí, non? Claro, depende da peza, hai moita casquería, normalmente o que teñen en común é que son ricas en ferro e en proteínas, casi toda a casquería, non? Vale, ferro que é importante, non? Ese ferro que tal, sobre todo, a veces falamos de anemias ferropénicas, esa que é a típica anemia a que lle falta ferro. Sí, a anemia ferropénica, ademais, normalmente non se produce habitualmente por falta na ingesta de ferro, sino por problemas de mala absorción, é o máis habitual, non? Máis que por comer pouco ferro, ou se estamos nunha etapa da vida na que os requerimentos son moito máis altos, por exemplo, no terceiro trimestre do embarazo, na adolescencia... sí que é mítico das embarazadas que ten unha anemia ferropénica. Creo que miña nai diagnosticaran ello con tal, creo que era un cativo, non me acordo, era un bebeo, non cativo. Vale, o sea que tamén, e depende tamén da moega, según sexa de polo ou de tenreira, ou desa parte que falábamos un pouco a Grande Salvar ou a banda do timo que está un pouco máis en baixo, tamén ten unhas propiedades ou outras, non? A do polo, ademais, non son as glándulas salivales, a do polo é como un músculo que está per todo o estómago, que axuda a facer a digestión do polo. É directamente malla nas pedras e lombrices que vai comendo, entende tal, machaca, exactamente. Por eso que la bala, porque pode ter pedras fai dentro. como a pedra dun muiño, exactamente. Eso que facían, eu creo que tamén os dinosaurios para facer a digestión. Había unha canción, por eso me empecé a cantar. Eu non sei, había unha canción de "No que pasou no muiño", xa non me acordo como era, pero encantaba esa canción. Mirade, isto está a piques de ferver, non te queda nada, así que eu ti siga aí dándolle que che pego esa historia que vou cunha tesoiriña rapidamente a coller unhas ervas o meu pequeno horto para aromatizar tamén esa auguiña de cocción e de blanquexar esa historia. Vas comigo? Veña, David. Canto tempo sen falar de musculitos. Xa está David aquí. Ti non sabes a cámara que ten este tipo aí. Vale, un chisquiño de Romeu e un chisquiño deste tomiño limoneiro que está espectacular. Non sabedes como arrecende. Mirade, vamos a lavar un chisquitiño isto, vale? Isto aquí, aí o temos, un nada. Esa propia auga, o que facemos nós é aromatizar. Un chisco de sal, un pouquichiño destas ervas e a tirar millas, vale. Auga fervendo, aí a temos. Como están esos feixós? Ben? Eu creo que ben, xa vale, falta pouco. Perfecto. Un chisco de sal, polo tanto, vamos a facer a seguinte historia. Aí, non teñemos medo, Ti sabes que a miña avoa plantaba uns feixós longos chineses, unha variedade chinesa que medía máis dun metro. Máis dun metro? Sí. Pero como, a propia vaina ou... Ostro. Igual que isto, pero un metro para baixo. Que variedades. Plantabas aquí, estamos falando en donde? Sí, en Caldas de Reis. En Caldas de Reis. Vale, isto interésame tamén. Déxame coller por aquí. Porque a miña avoa, sabes o que fai? Ela planta de todo, non Sí. sabe o que planta, e despois pregunta, mira, plantei isto que é? Isto, como se come? Maravilla. Pero ela planta para diante, despois non sabe o que planta. Falaba cun colega fai pouco que ten a finca nova e tal, que ten tupinambos na finca. Escoita, non sei que pasou, porque como que ten tupinambos? Dicía, pois parece ser que había un tipo que lle un destos que lle gustaba plantar de todo e que ahora colleu, heredou a historia e ten tupinambos por todas partes. Que fago con el? Unha cremiña. Un día destes voulle dicir que me den uns tupinambos e facemos unha receita con el, xa verás. Porque non poderemos conseguir deses feixós chineses. Bueno, ahora non ten, este ano non ten, pero bueno, seguramente sairán outras cousas que non saberá o que son. Vale, veña, temos isto fervendo. Mira o que facemos. As nosas moegas, esa auga que xa ule con esas aromáticas que lle acabamos de poñer, un pouco de loureiro tamén valería, imos a metelas aquí que siga fervendo. De contado, metemos isto por aquí, imos remexendo toda esta historia. Sí que é certo que me gustaría limpar un pouco eso, si xa estás catúa. Oh, que ben, que maravilla. Para que metes vale. aquí. E cólleme esos feixóns logo. Veña, perfecto. Veña. Collo isto por aquí e o que vamos facer nós é directamente meterlle unha cocedura a isto, a primeira, vale, desta maneira. Así despois, imos cortar a nosa maneira un pouco, igual así, igual non llas toco moito, igual a mitade ou pouco máis. E o que facemos é dar esa cocción de vapor 5 minutiños, non máis. A moega, de feito, non quere máis porque despois ainda vamos a salteaxar un pouquiño, cun pouquiño de allo, ese chile. Así que, como feixón, tamén despois lle daremos outro último toque para que quede medio crocante. 5 minutiños. Chisquilichasqui, estamos aquí. Veña, pois aquí o que estamos a facer agora é coller estos feixós que xa están no seu puntiño. Teñen que quedar un pouco como crocantes, non? Aí estás, Lidia, aí está. O que cho diga, vai quitar o posto. Vai quitar o posto. Xustamente estou buscando esa historia, que queda un pouco. E quería facerte unha pregunta. Mira, así ao fío, que me podes ti seguramente aclarar. Se está
menos crúa, se non bo colleu auga, ten máis vitaminas, ten máis minerais, ten máis historias. Claro, o proceso térmico sempre influe na densidade de vitaminas e minerais que ten unha verdura, non? Pero tamén influe a duración do proceso térmico, canto en contacto con auga teñen ou non. Entonces, claro, en comparación con unha verdura crúa, sempre vai a perder un pouco cociñada. Vale. Pero as elaboracións que non teñen contacto ca auga, como a cocción ao vapor, é unha das que preservan mellor os nutrientes. Ademais, é unha cocción curta e sen contacto ca auga. O sea, que é unha das formas de cociñar os feixós preservando máis os nutrientes. O final, a tontería, porque é o tipo un pijoteiro que está facendo este... Que é mellor tamén, que ten máis nutrientes. E aforramos enerxía, porque iso con un lume solo. Con un lume solo facemos dúas cousas. Ai, vale. O que facemos nós é coller esta historia así, así e así. Vale, nós poñemos isto por aquí, non rompas nada, Iván, e seguimos a traballar. Esta pinciña xa non creo que a empregue. Vale, mira como quedou toda esta historia. Ese feixón está nese punto perfecto. Temos tamén, que quero que vexamos, eu traballo moito cas más, porque é unha cousa que me interesa. Están limpas, da igual. Vale, mira que cousa bonita aquí. Mira esa textura. Bonita e... Vale, este é o que para gustos, vale, é importante que a pinta así o primeiro non parece. Por eso temos que lacar un pouco isto despois con tal. Xa verás como vamos facer. Pero sí, esa textura que ainda está brandiña e tal e que non coceu demais é importante. Por lo tanto, que seipades que collín primeiro aos 4 ou 5 minutos quitei as moegas e despois ainda deixei un par de minutos máis eses feixós. Así que eu agora, mira o que vou facer. A ver se non me berras. Deixame un poquichiño desa mel tamén. Eu non berro, porque imos facer de primeiras de todo unha reducción, vale, dese vinagre balsámico. Que quere dicir? Vale, sí que é verdad, estamos a falar fai un pouco, vale, de que ese toque de sabor, esa graxa que tamén ten, tal, ese non é bravío, vale, pero sí que ten un sabor peculiar. E toca, como ten moita graxa, queda moi ben con toques doces ácidos. Entón, que vamos a facer nós? Imos facer unha reducción dese vinagre balsámico que imos a meter por aquí directamente, vale? Todo xunto. E imos esperar a que ferva e que vaya reducíndose para que colla unha especie de caramelo que despois debuxaremos un pouco e incluso poderíamos lacar un pouquichiño. Pero, vale, antes de que me digas nada, a ver, sempre digo o mesmo. Estas historias é unha reducción é para empregar unhas pingueiras. Que che parece, entón, esa historia? Claro, mira, moitas veces hai xente que deixa de comer cousas porque ve as etiquetas, hai unhas apps estas que din, non, isto ten moito azúcar e tal, e deixan de consumilo. Pero tamén temos que ter en conta a dose de consumo. Quer decir, se é algo que vou botar unha cullerada para 4 racións e que me vai a dar moito sabor á receita, o mellor facilita que comas feixós que a mellor non me encantan así. Mira como está meso. Non me gustan máis os feixós, pero se eu veto unha salsiña e tal un pouco que me gusta tal, e non é moderadamente falando, neste caso a moega, que falamos que nutricionalmente non é tal, pero gastronómicamente pois é un tema hedonista que lle gusta, digo, como me gusta, xa verás, xa me dirás que me contas ti, non? Pero é importante, sobre todo, que vou dar un toque crocantiño despois, que pensemos o que vos vou a dicir. Non vou a tomar isto nesta elaboración, vai ser unhas pingueiras por riba da ensalada, e vaime quedar, como ten ese azúcar desa mel, ese tal, e toda esta historia, vaime quedar na neveira e vai estar 2-3 semanas perfectamente sen que se estraga. Non teñades medo. Vale, aquí, como sempre, un pouco o gusto, canto máis eu deixe despois reducir e ferver, pois e tal, eu unha culleradiña e media, máis ou menos así, porque outro quedaba. Non preciso moito máis, vou deixala aí para que se vaya tamén tal, esta mel para aquí. E agora, mira como vai. Vamos deixar eso por aquí tamén e quero que vexas un pouco como vai a receita. Quédame esos allos que se non che importa, gustaría que empezaras a pelar. Que me vai importar, estou aburrida de non facer nada. Vale, isto para ti para deixar esa pel, colla puntiña se queres. Eu, neste caso, vou coller, vale, este wok. Como me gusta o tema do wok. E as coccións curtas, por eso que vamos facer aí. Primeiro os tomates, como medio asalos, imos separalos, porque tamén esa auga despois que me deixa vai ser como un pequeno aliño, vale? E vamos facer con eses allos e eses feixós tamén outro salteado. Para noutra tixola que teño por aquí, vale? Esta deixo aí, imos acabar de selar
esas moegas. Por lo tanto, despois o que temos é que configurar un pouco de tomate por aquí e por alá. Vale, déixame ti por aí, collendo, o que collou tamén son estes 2 chiles, vale? Un pouquichiño de picante. Aquí xa empezamos a xogar un pouco con ese padal. O picante que xa sei que che gusta, un pouco de ácido e un pouco de dulzor, vale? E temos todo aí. 12. Como un toque asiático esta receita, non? Ten esas cousas, pero claro, o topa é porque todo o mundo leva a Asia e os sabores os contrapuntos, verdad? Sí. Nese padal, nese xogo de moitos sabores picantes, ácidos, doces. Ben, perfecto. Pois entón, o que facemos nós, de primeiras, é meterlle lume a este wok unha pingueiriña, vale? Pero mire cando digo pingueiriña, que isto gustalle tamén a Lidia, é nada de nada, vale? Un chisquiño de tal, eu vou pelando estes allos, que maravilla, mentras quece. O que fago eu, vamos a poner eso por aí, o preciso é laminar estes alliños, vale? Que son os que van a ir directamente despois con eses feixós. Vale, feixós que quero facer unha ensalada ben bonita, quero empratala como se fora un tataki, ou que fora nun aro e tal. Quero facer pequenas tal, fago un corte. Neste caso quero facer como un nido, non as vou nin tocar. Antes estaba a pensar, e moitas veces, sí, estás pensando, pero se dixeches que igual as partidas a mitade, bueno, pois vou pensando, mentras o que me dis, aprendendo de todo o que me dis, e pensando un pouco. Sabes que moita xente, cando lle digo de facer os feixos en ensalada, mírame con cara de ti estás tola como vou facer os feixos en ensalada. Pois a mí pareceme unha idea espectacular, en serio. Parece que se nos saímos dos feixos con ovos e patacas, non sairemos dai. Sí, exactamente. Unha cousa, mira, que aquí que me pos, que antes empezabas preguntando que che vin a cara un pouco así pensando na moega. Que non me gusta a moega, que non quero comer moega, que non é sempre que temos que tal. Podo facer esta ensalada con outra cousa? Claro! Cuns ovos cocidos. Uns ovos destes en plan, así, a media cocción para que tamén esa xema tamén tal. Un cacho de polo, algo de tofu que non quero comer carne, peixe. Isto, ao final, tamén, vale? Eso é. Colle un chisco máis de aceite, sigue reducindo eso e teño xa casi preparado tamén para outra historia. Collo e ven aquí a cousa bonita. Pa dentro,
lume outra vez a cachón e seguimos con iso. Mira, outro salteadiño que vai ir xogando un pouco con eses toques ácidos, ese allo que lle vai aromatizar un pouco ese aceitiño, vale? Un pouquichiño máis, e eso sí, agora aquí xogamos cun chisco de sal. Veña, perfecto. Lume, mirade, isto aquí, ahora, lume abaixo, controlo perfectamente e chego unha cousa ben bonita. Mirade, vide comigo. Así lle cambiamos a cor. E vamos a cambiar a cor. Vamos a empezar con estas dúas. Aí che vai. E separa un pouquichiño porque pode ter unha... Eu estou feito de ferro, que o sepas. Eu non me queimo. Veña, seguimos. Aí, despaciño de todo. Eso sí, un intre de pementa, imos tosterretear esa moega, vale? Darlle unha textura que por dentro aínda temos nese puntiño que está brandiño, que hai que comer así, non se pode recocer porque entonces quedaría como gomosa, pero sí que por fora quero capetear un pouco. Así que estamos dando que che pego neses allos, neses feixós que empezan a collerse a súa cor, isto, un pouco máis, que lle queda para darlle, nada, unha reducción, que quede como unha marmelada, e nun chiscrichasqui empezamos a montar tomate, feixón, moega e un pouco de reducción. E a ver que me dis, porque Xa pinta mellor ahora. Teño unha cousa, estou pensando en que como probe, se non che guste a moega, vou morrer. Veña. Bueno, non sei decir mentiras, Veña, vou che decir veña. a verdad. Pois eso é importante. Chisquilichasqui, estamos aquí. Veña, Lidia. Hoxe cociñamos ensalada morna de feixóns e moegas. Comezamos limpando as moegas para escaldar nunha pota con ben de auga e unhas ramiñas de tomiño e romeu, ademais dun chisco de sal. Ao mesmo tempo, aproveitamos ese vapor para cocer os nosos feixóns e reservar. De seguido, collemos un cazo para facer unha reducción de vinagre balsámico e mel, deixando cociñar ata a textura desexada. Mentres nun wok engadimos os tomates perla para asar cun chisco de aceite, sal e deixar cociñar uns minutos para reservar, engadindo os feixóns xunto aos allos laminados e os chiles, que tamén saltearemos. Mentres, douramos as moegas nunha tixola cun chisco de aceite, ata que queden ben crocantes no seu exterior, empratando o conxunto para comezar a papar. Ai, mamaña do ceo, como non che poden gustar as moegas? Pois non sei, ainda nas probei nunca. É verdad que ainda non as A probou. Ti na casa, escolle unha moega de calidade, neste caso de tenreira, uns feixóns, un tomate, un pouco de allo, chile e unha reducción para facer unha ensalada que quito sentido. Ai, nin tan mal, Ah, traballo feito. Moegas do Estache Bo. Aburiño!